¡Viva, señor Belay! ¡Se pone su familia! ¡Viva! ¡La gente que la mira! ¡Viva! ¡Y la música que siga! ¡Viva! Oiga, señor, digan todos que viva! ¡Viva, señor Corbeil! ¡Se pone su familia! ¡Viva! ¡La gente que la mira! ¡Viva! ¡Y la música que siga! ¡Viva! O desfile de carrozas e comparsas está encabezado polos xerais, que isto é unha tradición que se remonta ao ano 1830, desde que está datado. O vivas é unha maneira de recaudar cartos para pagar o que é a festa do Entroido, despois a orquesta, que significa, pois eso, darlle os vivas ás familias todas de bandeira e nada, unha maneira de recaudar cartos. ¡Digan todos, viva! ¡Viva esta chavita que pone su familia! ¡Viva! ¡La gente que la mira! ¡Viva! ¡La música! ¡Viva! Xerais de Ulla, que é unha parodia, digamos, un pouco dos carlistas e un pouco, decir, hai dúas vertentes. Unhos que di unha burla contra os franceses cando as tropas franceses troparon os atrancos coas tropas da Ulla, e outra que, bueno, está basado un pouco no tema das tropas carlistas e os enfrontamentos que había. Entón se trata de que as tropas defensores da Vila da Bandeira atópanse co outras tropas invasoras, neste caso as tropas que veñen desde Santirso, Merce e demais, e entonces teñen que pasar un atranco. O atranco é cando pides o paso e teñen que peseran. Entón se vai a topar un enfrontamento primeiro entre un correo, no cual lle dá o alto un centinela, e logo os centinelas e os correos dan paso aos seus superiores, xenerais segundos e xenerais primeiros. E por estas terras queren neto do gran Bejuto, pois dilla teu abuelo que mañán estará de luto. Eu e manos meus superiores non temos medo de nada, somos xente de fora que vos vai joder a festa empanada. Vai chamar a teu segundo, vai chamar a teu primeiro, que para pelexar contra ti non me fai falta quitar o sombreiro. Preguntaranse de que me río, eu digo que non é esa tontería, pois en vez dun general, mandaron un neno da guardería. Sobre o general Iván Vieites, fillo de Moravia, que vai conquistar bandeira con valentía e moita rabia. Falas de ser galego, dis que é galeguista, e ora escoltete nesta plaza falando un idioma estranxeiro. Podeste mirar ao espello, parece máis un garda civil con general, vos te poñer a policíar a bandeira, porque aquí pola noite non hai policía local. E dille, soy un capitán general de los más grandes escuadrones de la Mela, tengo mucho honor en decirlo, que luchar y vencer siempre pude conseguirlo, exclusivamente en los campos de batalla de los pueblos de Santiso, y ahí vengo a pelearme contigo acá en Santa Cristina de Vega. Y vale más un artillero al ánimo de ese cañón que un regimiento que tienes de pipers mal equipados de munición, porque a Dios le estás pidiendo que no dispare mi cañón, porque entonces tus soldados van a morir sin confesión. E logo, a continuación de todo eso, tenemos o sermón do noso frade, o frade Cornado, que vai dar unha misiva a todo o povo. Que sinvergüenza é o frade Cornado, sempre mete a pata na bandeira. Eu levo 12 anos abrindo vos os ollos e vos soñando cun aeropuerto na Jandareira. Dígame, sí, dígame. Dígame, que estou sendo moi duro coa oposición. Por favor, o frade Cornado é o frade Cornado, ten que perdonar. Me dice que quere consenso, diálogo, talán. Mire, por favor.